O marisqueo mantén boas cifras en Aguiño á espera do percebe. O mal tempo impediu que os profesionais puderan saír esta mañá á navalla. A lonxa de Aguiño segue mantendo a súa actividade co marisqueo á navalla e o longueirón. Esta mañá o movemento viuse reducido polo vento e a mala mar, que impediron traballar con normalidade nas concesións da confraría guiñense. Ca entrada do vendaval, o vento do sur, solo se foi, foron 3 embarcacións ao marisqueo á Meixa, aí na zona que temos aberto, que é a zona comprendida aí do arquipélago, que é na zona do Banco de Sálvora, e solo foron 3 embarcacións. Nós tiñamos tamén aberto aí a zona do Rebalo para a Navalla, el Lingoirón, e nada, viñámonos de volta todos, vendemos a actividade porque, era impracticable. Estaban os fondos moi movidos, e, haber unha cota de agua tan pouca cota de agua, pois estaba o fondo moi levantado, e viñámonos todos, vendemos a actividade de mergullos. A Meixa protagonizou as poxas de hoxe, unha campaña que está a manter bons números en comparación con anos anteriores. Levan sacado de Meixa a vosa 3 toneladas e media, e, foi unha sorpresa, que outros anos aí o banco estaba, como quen di morto, non había vosa, este ano, dou-nos aí sorpresa, que pasa que era un cacho pequeno, e agora, está dando os seus síntomas de xa non se está sacando tanto, o que venlle bastante pequena, e, agora estánse dedicando á arroja tamén, e a ver como vai indo a actividade. Mantense aberta a actividade do marisqueo aí, e a ver as peras como van surgindo as pescas. Xa que polo momento os prezos están a responder de forma positiva no mercado. Están subastando, cando van todos con normalidade, están subastando por riba dos 100 kilos de Meixa a vosa, está indo por riba dos 30 euros toda, chegando a algunha máis grande a 40 euros. E despois a rubia tamén está rondando os 20 euros, e tamén andan ao carneiro. O carneiro, está levando uns precios bastante importantes, hai días que chega aos 18 euros, é un precio que se pon á altura da Meixa roja, que non diría, anos atrás que o carneiro chegara aos precios tan elevados. Polo momento manterase aberto o marisqueo e tamén a navalla, recurso que ten unha boa aceptación entre os compradores. Estáse indo, cando o mar permite, vais á ladeira, e estáse pescando bastante ben, e os precios están rondando os 10 euros do lingueirón, e da navalla vai de 15, quedando máis barata sobre 10, levando unha media alrededor de 12 euros a navalla. A extracción de navalla, longueirón e a Meixa está a manter a actividade na lonxa de Aguiño á espera do percebe. A agrupación reunirase a vindeira semana para definir a data da súa apertura para este verán, no que se agarda que haxa produto. A zona que se vai abrir é a zona norte, que vai comprendida, de aquí desde o Punta Falcoeiro hasta o río Xeira. É a zona do percebe que temos reservada para a época de verán, esperando que as cotizacións sean boas. Vamos mirar varios días, un deles tamén fun eu, é a zona de Corrubedo, e, parece que hai algún, non é todo o grande que queríamos, pero, hasta que se abre igual aínda, ten bastante boa pinta, principalmente por terra, nas pedras de mar tamén, a ver como se presenta, pero si, temos unhas esperanzas bastante boas na campaña de percebe deste ano do verán.